ese medio rural, ampliando un poco a los asientes y todo eso, todo eso. Sí, todo, sí, pero en principio, sí. Los medios aéreos de momento no, ¿no? No. De momento no, se está pendiente porque teniendo en conta o pronóstico do tempo que sobre a unha pode haber unha posibilidade que permita volar e reconocer a zona, non? Sobre a unha da tarde, entonces é posible que podamos contar ca a súa de o helicóptero da Guardia Civil. Vale. A situación que tiñemos a primeira hora da mañán, primeiro, desde o punto de vista meteorolóxico, era mal, porque había moi pouca visibilidade, e, bueno, se organizaron de novo a distribución de as patrullas de Guardia Civil e coordinación tamén con medio rural. Están ahora mismo distribuíndose as zonas, se vai a repeinar outra vez zonas que se fixeron ayer e que algunas quedaron, digamos, pendientes por a visibilidade de algunas zonas tamén, que non se podía ver ben, se vai a repeinar esas zonas e se van a ampliar algunas que ayer quedaron por facer hacia a zona da Mezquita, Manzalvos e toda esa zona. Incluso estábamos valorando ahora de facer un, digamos, un operativo conxunto coa GNR no parque de Montesiños, e parece ser que ayer non se pudo, digamos, peinar ben. E logo nas zonas que se fixeron ayer se van a ampliar tamén desde a zona de Campo de Cerros, que ayer se fixo en torno, volver a revisar na zona de cerca do invernadeiro, nos faremos eso que vamos a facer. E sobre todo vamos a intentar da zona de Opadorna e Viacanda, ahora en rutas que non se fixeron ayer e que eran pouco accesibles, tamén temos ahora mismo a colaboración de algúns voluntarios de CARS que van a facer algunhas que son máis complicadas. E de outras localidades, entonces, o número é a aumentar, non? Sí. Entón, ahora xa distribuísteis a todos polas zonas que me contaron. Sí, a búsqueda xa se iniciou xa a primeira hora da mañá. E ali en Zamora tamén están... Sí, en Zamora ya teñen outro centro de coordinación, outro posto de mando avanzado, e tamén están coordinando que na provincia de Deves. Vale, credes que xa verá suerte, que non o tempo axudará? É fundamentalmente fundamental a meteorología, sí, neste caso, non? Si temos suerte, como temos moita xente desplegada a nivel terrestre, e encontramos algún indicio de algún tipo, pois ojalá, e entonces, pues, bueno, sería ideal, pero si non, a ver si nos deixa a meteorología, como acaba de decir aquí o capitán Campín, en torno a unha, e podemos visibilizar alguna zona e ter suerte. Vale.